Boa tarde a todas e todos. Benvidos outra vez ao Parque Arqueolóxico. Vamos a dar paso ás actividades da tarde destas primeiras jornadas de arte rupestre atlántica internacionais. Vamos a comezar coa charla que vai impartir o colectivo Arrula, por un lado, Luís, que temos aquí sentado, e a Sétima con Mario, que virá despois a acompañalo. Bueno, o colectivo Arrula é unha entidade con sede en Teo que desde 2013 se adica á investigación, á protección e divulgación da arte rupestre na comarca compostelá e en diversas zonas de Galicia. Foi fundada por persoas apaixonadas polos petróglifos cunha visión activa de catalogación e conservación da arte rupestre prehistórica. Colaboran na actividade o investigador e biógrafo de Sobrino Buigas, Ángel Sobrino Núñez, que está aquí presente, e o colectivo A Sétima, como vos comentaba, é a través de Mario. E o título da charla que van a dar é "O Sobrino no cerme do par, fontes clásicas para a recuperación e valoración da arte rupestre galaica". Pois, moitísimas gracias por vir hoxe. Gracias a vos por convidarnos. No momento en que nos convidaron a estas xornadas que iban alrededor da arte rupestre atlántica, pois a temática elexida pois non nos levou moito tempo chegar a ela, aínda que parecería un pouco indirecta. Pensamos en que a nosa fortaleza está no coñecemento da obra de Sobrino Lorenzo Ruza, fundamentalmente, do que digitalizamos gracias a axuda e a colaboración de Ángel Núñez, pois digitalizamos os seus fondos e os publicamos xa fai uns anos. Pois ampliar eso a figura de Ramón Sobrino Buigas, tamén un persoeiro importante, non só pensar no parque actual, na configuración actual, sino tamén pensar no parque que nos prometeron os políticos, que era aquel que isto iba a ser un punto de partida para a xestión de toda a contorna que sabemos que é moi, moi, moi rica. Entón, unha das decisións que tomamos foi convidar ao colectivo A Sétima 2, que ven desenvolvendo xa desde fai bastantes anos un traballo de recuperación de toda esa memoria perdida de tanto Sobrino Buigas, os traballos de Sobrino Buigas como os traballos de Sobrino Lorenzo Ruza, como tamén os traballos de Álvarez Núñez. De Álvarez Núñez. Entón, esa labor de recuperación do esquecido, do xa estudado e esquecido por nós como sociedade, pois nos parecía moi interesante e leválo hacia un dos espazos esquecidos, máis esquecidos da nosa contorna, que sería Fentáns, que é onde vamos a facer a visita despois pola tarde. Fentáns por eso, por algo que xa despois profundizará Mario, pola riqueza excepcional que no seu momento incluso foi unha dos espazos pensados como espazo para albergar o museo que ao final se decidiu nesta zona de Paredes e Campo Lameiro. O veciño Concello de Cotobade, Cerdedo Cotobade, pero bueno, está no límite e moita xente ainda a día de hoxe confunde, non sabe exactamente esa parroquia a que concello pertence. A partir de saber que é o que queríamos falar, pois pretendimos por primeira vez non falar tanto do colectivo Arrula e demais, sino empregar, darvos unha visión, un recorrido visual sobre as figuras de Sobrino Lorenzo Ruza como o seu pai Sobrino Buigas, sobre todo porque en base aos traballos e a relación con Ángel Núñez e con tamén, neste caso, a amizade que se foi pergueñando ao largo do tempo polas colaboracións entre Pablo, un compañeiro da Rula, e el, pois ese traballo de digitalización dos fondos de Sobrino Lorenzo Ruza non tuveron nunca unha finalización, sino que aínda a día de hoxe siguen activos e sigue habendo un intercambio de documentación, un intercambio de recuperación de material, moita parte dese material pois é material inédito que tamén vamos a aproveitar para amosar aquí, e sobre todo amosar a idea de que queda moito pendiente aínda por recuperar do traballo de toda esa xente que veu por detrás nosa e que o paso do tempo fixo que se olvidase boa parte do seu traballo. Entonces, como teño solo 20 minutos, xa perdín 5, vou a intentar dar unha visión rápida e sobre todo eso, vai a ser algo visual, si isto vai pa diante. Como vai pa diante? Por favor. Xa teño unha edad. F4. Más menos. O vídeo non che. No, o vídeo poño casi ao final, como ahora sempre digo rollo. Ah, pensaba que estaba na presentación. Gracias. Sí, é que xa teño unha edad, xa teño unha edad. Tendes que disculpar, pero bueno. Tamén quero decir que eu son a voz desta presentación, pero este é un traballo colectivo, entón é un traballo por un colectivo de xente que somos ata 28 persoas e que ten parte de todos nós. Comezamos primeiro con as primeiras imaxes de, bueno, se vedes abaixo, vades ver as pequenas descripcións, RSB son os fondos de Sobrino Buigas, RSLR serían o do seu fillo. Empezamos con unha imaxe de época da zona donde tiñan a casa a familia Sobrino, na zona de Pontevedra, xusto na desembocadura da ría. Aquí teríamos unha imaxe da casa que aparece á marxe dereita, ali nese monte, a casa de Pollo, que é onde van a desenvolver boa parte da vida familiar. Temos imaxes da paisaxe que vai a ser fundamental de recuperación da paisaxe na memoria destas imaxes. Outeiro da Burata, ca illa de Tambo no medio da ría de Pontevedra, que ten mudado moito no tal. Para poder entender un pouco a familia que nos estamos enfrontando, pois aquí temos unha imaxe moi interesante que sería o estudo que tiña o malogrado Enrique Campos Sobrino, para moitos de nós un dos mellores dibuixantes de arte rupestre de Galicia de todos os tempos, que foise a estudar a Madrid e ali tiña un estudo e aquí aparece nunha visita con Carlos e con Ramón Sobrino, que son os dous que están no medio sentados, exactamente xusto de fronte a nós. É dicir, unha familia acomodada e con moito interés cultural e moitas inquietudes culturales que xa os levaban por diversos camiños a cada un deles. Unha foto da familia Sobrino Lorenzo, co pai, o fillo, as fillas e maila nai. E o que a día de hoxe coñecemos fundamentalmente vai a xirar alrededor destas dúas obras, o Corpus, que xa todos coñecemos, e o outro que xa todos deberíamos coñecer, Eterna Casa. Para eso xa tendes unha boa oportunidade, está moi baratiños ali fora, despois falamos. Sobre Sobrino Lorenzo temos xa ese compilatorio que é moi interesante e a súa digitalización. Sobre Sobrino Buigas tarda xa bastante en que exista un volumen similar e coas características similares. É dicir, temos moita información que pode ser coñecida, pero que non está reunida como para ser aproveitada como debería ser. Bueno, esta é parte da exposición que temos fora, que se basa un pouco nas características fundamentais do noso libro, pero vámoslo pasar porque penso que o vades mercar, entón xa o vades a poder ver na casa con máis calma. Pero bueno, foi un traballo de máis de 5 anos de digitalización, ordeación, recuperación de edición e máis de desenvolvemento, e donde sí que contamos co apoio e co interese desinteresado de grandes figuras da nosa cultura actual. En canto a Sobrino Lorenzo Ruza, bueno, xa eso, falamos de o arqueólogo que aparellador como profesional, pero falamos de eso, unha persoa con unha vida bastante limitada, é dicir, morreu bastante xove, pero ben aproveitada, é dicir, foi unha persoa con moitas inquietudes. Que desenvolveu a súa carreira como arquitecto técnico fundamentalmente en Santiago, e por eso vai a ter vínculos especiais e vai a desenvolver parte da súa actividade investigadora nesa zona, que é a que nos máis coñecemos. Durante ese tempo tamén, ao mesmo tempo, tamén foi docente na Escola de Artes e Oficios Mestre Mateo, onde anteriormente tamén o seu pai pois, impartira clases. E, bueno, e a súa faceta, tanto como arqueólogo afeccionado, porque non consta que cobrase nunca por estudiar os petróglifos, e como arqueólogo profesional, donde sí que nos consta que polo menos lle cubriron os gastos para as intervencións arqueolóxicas nos megalitos da zona do Morrazo, pois foron unha parte fundamental na súa etapa vital. Ao mesmo tempo, eso, na parte como de arqueoloxía, pois foi membro correspondente da Real Academia, as súas vinculacións ca arqueoloxía portuguesa foron desde un primeiro momento, ven tamén a través do seu pai, unha das vías moi coidadas tanto por el como polo pai. Comisario local de excavacións arqueolóxicas, que foi o que lle permitiu excavar no Morrazo, en parte tamén para preparar o simposio que se celebrou neses anos e demais. Membro do Instituto Padre Sarmientos, colaborador do Museo de Pontevedra, director da excavación do Megálitos, e no seu final vital, pois becario da Fundación March, beca que non pudo disfrutar polo seu repentino falecemento. Aquí temos algunhas imaxes de como mestre na Escola de Artes e Oficios de Compostela. Supoño que Pablo, que é moi curioso, nos poñería por aí señalando onde está. Aí estamos. Aquí como funcionario municipal, no claustro do Hostal dos Reis Católicos. Estas son algunhas das obras nas que participou como aparellador. Como aparellador, pois tamén tivo unha importancia bastante importante no sentido de que participou sobre todo con estas obras públicas que se desenvolveron en Pontevedra, en Santiago nos anos 50, 60, que de alguna maneira eran encamiñadas a protexer o patrimonio, pero que eran intervencións historicistas, para entendernos. Falamos das obras de Ventura Pons, no Ventura Pons, no, de Pons Sorolla, e demais, esas escalinatas para que non accedesen os coches á zona vella do Casco Vello, etc. Ou este serían as obras do actual mercado de abastos, que tamén é de características historicistas. E temos a zona da Rosa, os chales da Rosa, onde tamén foi aparellador. Este é o congreso do que vos falaba. As excavacións arqueolóxicas foron unha preparación previa a esta excavación, a esta Congreso Nacional de Arqueoloxía que se celebrou en varias sedes portuguesas e tamén en Pontevedra. Aquí nos lo está sinalando, ali en azul. E temos varias imaxes. E aquí temos o protagonista pois nunha das laxes máis senlleiras de Pazos de Borbén, as Teixiñas, que teñen sufrido e están moi moi alteradas. A importancia de Sobrino Lorenzo Ruza pois é fundamental á hora de o estudo, a cientificiación do estudo dos nosos petróglifos, xa que é o primeiro que emprega, bueno, primeiro xunto co pai, o que perfecciona de alguna maneira a metodoloxía científica empregada polo seu pai, chega a unhos valores de obxectividade, de calidade na recodilla dos datos, no rexistro, que tardouse moito tempo en chegar. Bueno, aínda a día de hoxe poucos hai que cheguen á meticulosidade ca que vai a rexistrar esta arte rupestre con este tipo de ferramentas de traballo. Ferramentas máis cativas que as nosas tecnoloxías digitais e demais, pero tamén hai que decir unha cousa: lle costaba máis chegar aos montes, pero seguro que os montes os andaban máis rápidos que nós, porque eran bastante diferentes o espacio ambiental ao que se enfrentaba ele co que nos enfrentamos nos na actualidade. En canto á súa capacidade e calidade e a continuidade que se ve en moitos dos traballos, de que Sobrino Lorenzo Ruza herda os traballos do pai, pero non como materiales inertes, sino que vai a seguir desenvolvéndoos. A parte esquerda temos o calco da Pedra da Serpe en Valga, que é elaborado polo pai, e á dereita temos o elaborado polo fillo. Na dereita, elaborado polo fillo, vemos na marxe dereita, vemos un punteado que donde nos está indicando que se produciu unha perda de masa granítica, é dicir, eso a mesma hora non existe, se ve na foto da esquerda abaixo. Pero ademais deso está perfeccionando tamén o calco, vídese que hai lixeiras diferencias e algunhas que non son tan lixeiras. Encima da combinación máis grande que temos no bordo da dereita, vedes que sobresae un cervo e ese cervo, en cambio, no calco de Sobrino Buigas, pois non aparecía. É dicir, hai un desenvolvemento que tamén o vemos tamén desde os primeiros debuxos de Enrique Campo, de Enrique Sobrino Campo, é dicir, que é material que sigue con vida e se sigue perfeccionando xeración tras xeración. E é algo moi, moi interesante. Similar isto Peneda Negra, eu penso que aquí o único que fai é unha reconstrucción virtual, é dicir, que el non viu que a pedra completa, non é diferente o caso da pedra da serpe anterior, sino que neste caso o único que está registrando é que hai esa perda de material e que é moi evidente a día de hoxe, aínda se ve o corte, que o corte mellor debe ter 70 anos ou 60 anos. El seguramente incluso evidenciou diferencias cromáticas entre a parte cortada e a non cortada e o rexistra desa maneira. Eso é unha imaxe actual desa zona do petróglifo da Peneda Negra, un petróglifo moi, moi interesante. E ao mesmo tempo, Sobrino Lorenzo Ruza vai a descubrir no 35 o petróglifo de Conxo e ao rexistralo pois vai a indicarnos donde está o límite de soterramento do petróglifo, é dicir, eles atoparon o petróglifo con esa parte que aparece aí triangular abaixo soterrada, o que nos dá bastante información para a hora de despois analizarlo. Neste caso, tamén vai a ser un dos pioneiros en utilizar este sombreado continuo no interior para representar o falso baixo relevo, é dicir, o baleirado, característico de algunhas das nosas esculturas. E eso, máis ou menos o que xa vos estuve comentando. Non só vai a ser continuador do traballo do seu pai, sino que vai a tratar de melloralo, vai tratar de amplialo, non só técnicamente, sino que tamén vai a ampliar o estudo a outras comarcas. Bueno, tamén eso en parte por propias circunstancias vitais. A familia se vai a mudar no ano 31 a Santiago, entonces desde o ano 31 ao 35 vai a estar máis presente e van a ser os que fagan despegar o coñecemento da arte rupestre na comarca de Santiago. E realmente é algo circunstancial. E polo que pode tamén ser recordado é que un dos primeiros autores que está a falar dos petróglifos galego-atlánticos, desas conexións atlánticas e tamén mediterráneas da nosa arte rupestre, sin falar de unha arte rupestre pechada en sí mesma e non vinculada con ningún outro tipo de fenómeno cultural coetáneo. A súa capacidade registradora pois se pode ver en como se chama, neste mapa, que mapa da prehistoria dos xacementos prehistóricos de Galicia, ou neste mapa arqueolóxico da comarca de Santiago. Algúns destes puntos aínda son xacementos non localizados. Nos, por exemplo, Lavanquiños tardamos ata que publicamos o libro, non se localizou. Liñaredo, aínda que aparece aí nun punto e parece un sitio moi fácil de atopar, non o dimos atopado aínda. É dicir, en boa parte o non recollerse como é merecente toda esta documentación xerada por estos investigadores, pois parece que estamos volvendo a iniciar algo que xa tiveramos feito e volvendo a facelo de novo cada vez que se esquece. Deixamos a Lorenzo Ruza por un lado e vamos co pai, aquí o vemos no seu despacho. É o naturalista amante das pedras gravadas, xa que a súa formación inicial é en ciencias naturais, en bioloxía, aínda que realmente é unha persoa tamén con multitude de saberes e multitude de inquietudes. Eso, se estudia en Madrid, se doutora, pero pronto ven para Galicia, está primeiro con un par de anos como profesor na Universidade de Santiago e na Escola de Artes e Oficios, como falábamos antes, pero boa parte da súa vida a vai a desenvolver en Pontevedra, donde vai a ser director do instituto e donde vai a realizar toda a labor investigadora que lle vai a levar a publicar o Corpus Petroliferum Galiciae. No ano 31 perde a dirección do centro e entonces pois fórmase en odontoloxía en Madrid e volve a Santiago ata o ano 35, donde desenvolve as súas funcións como profesor no instituto e como odontólogo. Tamén foi membro da Real Academia, membro do Instituto Galego de Estudos Galegos e xefe da Estación de Meteoroloxía de Pontevedra. Desde un principio, o sobrino Buiga se vai a vincular ca Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra e vai a ser un dos impulsores no seu momento das súas labores, junto con Osorio Tafall, un dos seus discípulos, que despois nos falará, un personaxe bastante interesante, despois nos falarán Mario e Paulo del. E aquí vemos imaxes na que aparece o propio fillo e demais. Neste caso é unha imaxe inicial do Seminario de Estudos Galegos, do que formou parte, aquí o temos. Ao mesmo tempo, nas algunha das andainas das xeiras do Seminario de Estudios Galegos, pois vai a aparecer el como emisario, xunto con Castelao, neste caso está nunha reunión en Portugal, non sei exactamente onde, bueno, por aí. E aquí co resto de membros do Seminario de Estudos Galegos, é dicir, as súas inquietudes e a súa procura de vínculos ou de pontes para o estudo da nosa arte rupestre sempre pasa por Portugal e sempre pasa por buscar Europa no obxecto. E o que temos, sí que ten Buigas, en algúns momentos pode recordar a Hitchcock, cando a forma en que ten de posar, non? Nesta, por exemplo, se nota, non? Pero como vedes é un personaxe que está nos momentos fundamentais da cultura galega dos últimos deses momentos. Aquí temos unha excursión ao Monte Castrove e despois tamén é o impulsor desde a súa faceta docente o acceso da cidadanía ao patrimonio, que para nós é algo fundamental e algo que coidamos desde ese punto de vista, e así temos eso, visita do Dolmen co alumnado. Aquí temos parte do traballo na exposición e no museo que tivo durante moito tempo no Instituto de Pontevedra. Todos estes fondos están nos ¿Veis en esta piedra? Esta piedra se utilizó en la exposición nacional primera de arqueología que se hizo en España y que tuvo trascendencia internacional porque fue la primera exposición arqueológica de fondos de pinturas prehistóricas, de pinturas. Se llevó un petroglifo de aquí, es este. A través de Enrique Campo. ¿Eh? A través de Enrique Sobrino Campo. No lo sé. Fue en el 21, o sea que él ya no Ah, no, existía entonces fue después, sí. el campo. Sí, xa estaba finado. Pero bueno, isto, por exemplo, estes fondos pois están nos arquivos do Museo de Pontevedra, pero tamén son de gran interese. Co Instituto de Pontevedra, donde tamén compartiu un mestrado con Losada Diéguez, os fundamentais da xeración Nós. Esta imaxe a utilizamos moito para ver as diferencias da paisaxe cando visitamos a Peneda Negra, que está inzada de eucaliptos ata da propia pedra. E ver estas imaxes pois é moi. E son as misións pedagóxicas donde leva rapazas da ensinanza xunto con alumnos do Instituto Xelmírez. E aquí xa, despois da guerra, polas súas filiacións galeguistas vai a sufrir consecuencias e vai a ser apartado socialmente de moitos tal. De todas formas, volve a recuperar parte do seu hábitat e vai a terminar sendo mestre tamén na Universidade de Santiago, estudante da Facultade de Historia, na actual Facultade de Historia. Temos as tres edicións que se teñen feito ata agora do Corpus Petrogliforum Galiciae, do que nós pensamos que o cumio sería un recopilatorio de digitalización de todos os seus fondos que aportarían moitísima información para a investigación actual. Bueno, esta é, tamén podedes comparar o corpus si queredes, entonces vamos a pasalo. E aquí, por exemplo, hai a importancia que para el tiña Enrique Campos Sobrino. Este ven a ser a anotación, a minuta da dedicatoria que despois traduciu ao latín e foi definitiva no Corpus Petrogliforum. E fala de Enrique, bueno, tamén co cariño e admiración, pero da importancia que tivo para eles a figura de Enrique Campos Sobrino. Estos son os clichés de cristal do Corpus Petroliferum Galiciae. Agora mesmo están xa depositados, non? No Museo de Pontevedra. Algúns deles se romperon e demais, pero bueno, se están recuperando con anotacións orixinais e algunha anotación de prensa donde se fala da importancia do Seminario de Estudos Galegos e do traballo que está a desenvolver Sam Sobrino Buigas. Bueno, vedes que as ferramentas son similares ás que vai a ter o seu fillo na man. Isto é o primeiro artigo que temos, que coñecemos de Sobrino Buigas sobre a nosa arte rupestre, bastante antes da publicación do Corpus Petroliforum. O Corpus Petroliforum levoulle máis un resultado de síntese de moitos anos de estudo. E aquí temos outra serie de, é dicir, vai a ser unha dos autores que se vai a preocupar e vai a ter presenza, hacer que teña presencia arte rupestre na prensa. É outra das cousas que aprendimos del a hora de ter polo menos un criterio claro. Hai que falar da nosa arte rupestre si consideramos que é un elemento tan identitario da nosa prehistoria, si queremos que sea un patrimonio que teña unha valorización especial social e demais, ten que estar presente na nosa cotidianidade. En este caso, pois, Sobrino Buigas e Sobrino Lorenzo van a ser dos primeiros que van a facer que estean presentes como a descuberta no Faro de Vigo, a descuberta no ano 35 do Castriño de Conxo, etc. etc. O primeiro petróglifo de armas, importancia descuberto. E eso, antes do corpus, ademais, tamén tuvemos acceso a bibliografía de prehistoria, o vaina heredar Sobrino Lorenzo Ruza, a de Sobrino Buigas, vaina encuadernar, entonces realmente un compendio de historia de un valor moi interesante, sobre todo que vaise ver os vínculos establecidos entre os distintos investigadores. Aquí, por exemplo, Hugo Hermayer lle dedica o libro, pero tamén ademais no texto pois fala dos labores que están desenvolvendo Sobrino Buigas e Enrique Campos Sobrino con Castro San Pedro xa desde tempo nesa primeira viaxe prehistórico por Galicia, que como unha obra fundamental para o inicio do estudio de arqueoloxía en Galicia. Outros autores coetáneos que tamén eso os que teñen vínculos. En canto ao concreto, xa Campo Lameiro, o Parque de Campo Lameiro ou o parque que nos queremos como cidadáns, que é Campo Lameiro e aledaños, aquí temos un resumo dos autores, os principais autores que se dedicaron ao estudo desta área arqueolóxica ata chegar ao día de hoxe, donde está fundamentalmente eso, bueno, faltalle Sobrino Buigas, non sei por que o dimos por presuposto, pero despois ven, por exemplo, Lorenzo Ruza, Enrique Campos Sobrino, Lorenzo Ruza, López Cuevillas, Figuela Valverde, García Lén, Carlos Paracha. Quero destacar a figura de Carlos García Martínez, o finado exdirector do Museo do Pobo Galego, que parece que se esqueceu un pouco a súa vertente arqueolóxica, por mellor polo ben que o fixo na xestión do patrimonio, pero que foi un dos impulsores nos anos 60 e 70 para eses estudos con diversos autores italianos e demais, donde se lle veu a dar unha volta un pouco a ideas xa preconcebidas e establecidas e demais, mentres nesos momentos, por desgracia, se estaban esquecendo o xa desenvolvido por sobre Lorenzo Ruza e demais, é dicir, son procesos de descuberta e desmemoria, descuberta e desmemoria. E nos 80, Antonio Álvarez Núñez, que é fundamental para o coñecemento dos petróglifos de Campo Lameiro, de do Cotobade e demais, e que ao noso entender tamén é unha figura pouco valorada para realmente o traballo que fixo, como os máis modernos nos anos 90, con Vázquez Varela, Antonio Lapeña Santos, Rey García, Costas Goberna, Bradley, e Adobado, Fábregas, pero poderíamos meter a Benito Vilas, a toda a xente que despois lle seguiu. Se me quedei. Aquí temos unha imaxe dos últimas anotacións que as temos aí en original, a maneira de transmitir o pouco que nos chegou de Sobrino Lorenzo Ruza, dado que finou de forma súpeta e demais, pois son as publicacións que enviaba as notas arqueolóxicas ao Noticiario Arqueolóxico Hispánico. Neste, por exemplo, o curioso é que son notas que se van a publicar cando el xa está afinado, non sei cantos anos despois, pero son estas pequenas notas as que permitiron que non todas as estacións se esquecesen en todas as localizacións. E en moito caso, pois, sigue sendo unha fonte fundamental para o estudo desas zonas rupestres. E outro material tamén de gran valor son as pequenas listas persoais, aquelas anotacións persoais, neste caso é a anotación do pai, non? Creo pensar, sí, que creemos pensar que é do pai, ou pode ser, claro, tampouco é moi importante saber se si é sobrino Buigas ou sobrino Lorenzo Ruza, porque é o que estamos vendo. Claro, pero es letra del hijo, pero seguramente está desenvolvendo unha idea do pai ou un traballo previo do pai máis o seu traballo. Entón, por eso que tampouco é tan tal. A mí por eso me sonaba que sí que era tal. Moita desa información e desos traballos de estudios desembocaron sobre todo nesta carta arqueolóxica da provincia de Pontevedra e despois que donde temos aquí un listado e incluso fai mención a sobrino Lorenzo Ruza en algunha ocasión, con este plano de localizacións que podemos comparar co do corpus bastante similar, que despois vai a desembocar xa nunha publicación específica de solo arte rupestre, que sería este gran manual dos gravados rupestres da provincia de Pontevedra, de Peña Santos e García Lén, en que é moi debedor dese traballo anterior. Entre esos todos pasos de filtros, pois quedou moito esquecido. A importancia do Corpus Galiciae durante moito tempo foi evidente, por exemplo, en este tipo de artigos de Vázquez Seijas, que fai un artigo onde xa fala da aportación da provincia de Lugo ao Corpus Petrogliforium Galiciae. Dicir, se significou un punto de partida ou un lugar ao que aferrarse ou ao que sumar esforzos a hora de ampliar o estudio e o coñecemento. E pola contra, despois do Corpus, isto é o proxecto máis ambicioso que se ten desenvolvido para a recuperación de todos os traballos de Sobrino Buigas, unha exposición fotográfica que se fixo no seu momento no Museo de Pontevedra. É un déficit que nós en todas as visitas guiadas que facemos e demais como sociedade consideramos que é moi importante. Gracias a Ángel Núñez Sobrino, pois a recuperación de toda a labor do sobrino pois foi máis accesible e máis doada a través das múltiples publicacións que ten publicado nos últimos anos ao redor de ambas figuras. En 2023 se fixo este pequeno seminario do Corpus Petrogliforium Galiciae, pero que O que repetimos, non esgota para nada o valor e o que aínda ten por ofrecer o material do Sobrino. Neste caso estamos vendo a Sobrino Lorenzo Ruza en Matabois, en Morillas, donde vemos imaxes de as formas de traballar eran diferentes ás nosas. Outeiro do Cogoludo, sobre todo as imaxes, a diferencia das paisaxes é fundamental. A capacidade, o esforzo de rexistro é máis que evidente con todas esas medidas e todas esas relacións, etcétera, etcétera. O proceso despois no noso libro tamén se ve todas as fases dende o primeiro deseño ata o último xa pasado a tintas, etcétera, etcétera, e todo o proceso que conleva. Eso sería unha primeira fase, bueno, esta non é unha primeira fase, sino a primeira fase vai sobre un cuadriculado, sino sería unha fase intermedia e a da dereita sería unha fase final. A fotografía de Sobrino Lorenzo Ruza e tamén a do pai, nos coñecemos máis, eu coñezo máis a de Ruza, destaca non só pola procura da obxectividade ou a procura dun rexistro o máis exhaustivo posible, sino que tamén parece que busca ou procura tamén un certo gusto estético, demais, no, vamos a ver este tipo de inclinacións ou a figura humana como referencia á hora de supoño que máis estaba pensado para as medidas, e en cambio a día de hoxe a nos sirve tanto como as medidas como desde o punto de vista antropolóxico, desde o punto de vista do estudo da economía daquel momento, das persoas que van a posar para el, que vamos a ter clases moi distinguidas, os sobriños, a xente ben vestida, e os rapaces da aldea máis harapientos e máis desaliñados. É dicir, son informacións adicionais que teñen moito interese. A Ponte da Pena Furada, aquí estamos falando de petróglifos que son do propio parque. Este é moi coñecido, a Pena Furada de Paredes. O rexistro non só dos afloramentos, sino o rexistro da contorna tamén vai a ser unha das súas preocupacións. Aquí o que está pretendendo é rexistrar isto. Que quen coñeza a pedra da Bellosa ou da Boullosa, que me parece que é a denominación que ahora se emprega máis, pois saberá que tes que chegar a un eucaliptal, unha vez chegas a un eucaliptal, debaixo do eucaliptal está esta gran formación rochosa. E realmente impresionante toda a labor da cerrada esta e a labor de rexistro que vai sempre de forma metodolóxica. Primeiro fan unha limpeza cáustica en moitos casos, aínda que aquí non parece que esa fase primeira se fixese, e despois vai a esas coloracións en blanco que, por exemplo, o pai prefería as coloracións, blanqueaba a pedra e como se chama, e deixaba en oscuro os motivos. Este é un dos clichés do Corpus Petroglyphorum Galiciae que está roto e a recuperación que fixemos na digitalización e despois na recuperación da imaxe. En moitos casos é moi interesante recuperar esas imaxes porque realmente son imaxes moito máis complexas que despois foron recortadas ou demais para incluir no corpus. Polo tanto, recupérase moita máis información tendo estas imaxes como referencia. Isto é unha imaxe actual feita por nós para ver as diferenzas entre o que había, o que hai, o que se veía e o que vemos nós. E aquí temos a Pella Caballa do Pombal, bueno, bastantes laxes bastante senlleiras ca sinaléctica das labores de divulgación que levou a cabo García Martínez nos 70, que aínda queda por aí algunha sinaléctica dese estilo. Foi a primeira vez que se tratou de poñer en valor. E aquí este tipo de calco máis artístico de Sobrino Buigas. Aquí temos as imaxes da Rotea do Mendo que falaba antes, que realmente se ve que a pedra é mala de necesidade, non, porque sea mala non hai que pegarlle tampouco, pero realmente que é unha pedra moi complicada. Se vos fixades, Ramón Sobino Buigas, e de pronto unha escorrentía algo así decolorou toda a parte inferior e hai unha diferencia cromática e ao mellor a diferencia é de 15, 20 anos, pode ser, non sei. E non hai unha diferencia tan grande como para que haxa diferencias cromáticas. Pedra Raposeira, esta é a forma do pai de destacar os petróglifos. Esta é a nosa. Esta é escorregadeira da Raposeira. Esta sería o. E aquí algunhas imaxes de Cotobade, bueno, esta de Viascón, a de Cabanelas, Couto do Outeiriño. Esta interviu fai pouco Árbore na Eira dos Mouros. Que impresionante. Hoxe nos falaron un pouco desta, non? A Laxe das Rodas. O anexo á Laxe das Rodas, que estaba bastante máis tapado do que está na actualidade. O calco, este calco volve a amosarnos a conxunción pai-fillo. O calco é do pai e os engadidos en outra cor, como pode ser unha espiral que se ve aí, que é como un morado, ademais non se aprecia moito na imaxen, pero confiade en min, son engadidos do fillo, é dicir, o fillo está complementando o traballo iniciado polo pai. A pedra redonda das Cuadas é esa manchiña blanca que vedes no medio, que de pronto tamén incluso mete o factor humano, mete aí a tres persoas para que se vexa o. Estas imaxes nos permiten, a parte da parte dos petróglifos, é o que falábamos, o rápido que escarallamos a nosa contorna. Portela da Laxe, como a Laxe do Cuco. O Castro de Penalba. En Fentáns volvemos a ver que entre pai e fillo hai diferencias, é dicir, continúa o traballo o fillo cando está de acordo co traballo do pai, non porque sea o pai. Sí, entonces aquí vemos bastante diferencias entre un calco e outro. Aparte de que un está en espello e outro non, e pode ser un pouco máis tal. E aquí temos algunha imaxe do corpus. Isto é Sobrino Lorenzo Ruza, onde xa hai esa decoloración forte. Termoclastia, cousas que non había no seu momento, pois sí que é abondoso nos nosos tempos. A minuciosidade no rexistro. Realmente moi ben registrado. Hoxe visitaremos esta laxe, se acabo algunha vez, non? Moi alterado polo lume. Despois, a parte da perda da memoria dos xacementos, tamén nos falará da perda da toponimia, de información tamén relacionada con todos estes xacementos. Nesto non vou a parar moito, só vos deixo ver o que tal, porque senón lle estaría pisando a Mario a súa intervención de distintas imaxes do mesmo xacemento por diversos autores con tecnoloxías modernas, bueno, modernas eran todas, porque eles tamén eran modernos no seu momento. Neste caso é unha das pedras que vamos a ver, se evidencia que está en proceso de amortización económica. Agora mesmo a laxe ben labrada non está. É dicir, nin a da dereita nin a da esquerda, esas xa están nalgunha casa por aí. Bueno, vedes que non só as dúas laxes, sino tamén parte da. Todo isto son as que vamos a ver, pero que, bueno, que é unha pasada rápida para darlles despois pé a eles. Estos son colaxes que facía que nos levan moitas veces a dubidar de nos mesmos. E iso xa lle dou a paso aí, que xa me están berrando, que o punto de partida deles pode ser esta vitrina que está aí fora e que ten unha serie de documentación e demais e que lles permitiu pois localizar máis. Ah, bueno, sí, o vídeo, pero bueno, o vídeo xa é máis levadeiro que eu. Mientras, onde está? E por que non baixa? Joder, macho, estou espesito hoxe, eh? Me podes dejar solo que. Sí. Sí, home, si tenemos tempo de sobra, que aí nos pasamos un pouco. Bueno, paseime moito, non? Sí. Esta en parte era para que virades a onde imos a ir, pero tamén en parte como denuncia. Estos petróglifos quedanlle dous telediarios, non van a aguantar máis lumes. Si vos fixades, son pequenas illas no medio de eucaliptais. Entonces, mentres non se regule de alguna maneira, non se racionalice o espazo natural alrededor desta arte rupestre, está en peligro de extinción. É dicir, moitos deles xa están marcados de por vida e demais, pero o granito ten un aguante, entonces neste caso é máis que evidente. As imaxes máis que todo a miña verborrea. Veña, gracias. Sí, porque es por el streaming. Lo primero, disculpas por no poder deciros esto en un galego adecuado. Lo siento mucho. Segundo, gracias a los organizadores y a los compañeros de la Rula que nos invitan, ¿no? En realidad no quisiéramos estar invitados, pero sí pensamos que hasta cierto punto nuestra azarosa historia con los petros tiene un punto de servicio público y por eso quizá estamos obligados a hacer esto, ¿no? Sin mucha convicción. Luego ya iréis viendo por qué digo lo de servicio público. Primero, porque geolocalizamos petroglifos que no están bien geolocalizados, ¿no? Que están catalogados pero con coordenadas erróneas, porque era así en los tiempos anteriores. Y porque por azar también aprendimos a hacer fotogrametría y documentamos los petros que vemos, ¿no? Nos llamamos, no somos colectivo, no somos nada oficial, somos un grupo de amigos. En 2011, desde la planta séptima a la 2 del Hospital Meixoeiro, nos dedicamos a hacer xeiras de caminatas y a ver petroglifos. Y con la intención de subirlo a Wikiloc, por eso, para que constaran esas xeiras y esas caminatas y esas visitas, ¿no? Entonces, bueno, como todos los mortales, empezamos viendo los petros según las guías que podíamos, ¿no? En su momento, ¿no? No éramos VIP, no pertenecíamos ni conocíamos a nadie importante que supiera de petros o que nos dijera dónde estaban. Teníamos que ir preguntando. En los años 2000 no había petros musealizados y Tourón había que ir preguntándole a la paisanina que veíamos con una cabra literal, por el camino donde estaba Xirivella y la Xela. Entonces, cuando empiezas a ver petros, ¿qué empiezas a ver? Laxe dos Cebros y Laxe das Ferraduras. Y vienes una vez con la familia y otra vez con los amigos y otra vez tal, y no pasas de ahí. Y en un momento determinado nos dio por intentar pasar de ahí. Pero ¿cómo pasábamos de ahí gente que no teníamos, digamos, medios así adecuados para saber qué había, ¿no? Además del Laxe dos Cebros, Laxe das Ferraduras, etc. Entonces cayó en nuestras manos el Capa 29. El Capa 29 es una monografía de Yolanda Seoane de 2011, donde cuenta la revisión que ellos, Patrimonio, hizo de todos los petros de Campo Lameiro, de Fentáns, después de unos grandes incendios en 2006. El Capa 29 nos permitió una visión en 2011, la última visión, digamos, la visión más moderna de lo que era arqueológicamente Campo Lameiro. Había 110 fichas copiadas, es decir, reproducían las fichas de catálogo oficial, oficiales, con lo cual en unos mapas que situaban unos puntos y nos decían más o menos qué petroglifos podríamos visitar. Y las coordenadas no eran muy fiables, teníamos los mapas y las descripciones de las fichas arqueológicas de esas 120 más o menos que nos permitía ver, tampoco eran muy llamativas, eran círculos o covas, tal. No eran unas descripciones que nos permitieran decir vamos a ver este más que este o el otro, es difícil. Entonces, el Capa 29 además, en 2011, implicaba no solo los petros, los 115 catalogados, sino 50 más que ellos habían encontrado al hacer esa avaliación después de los incendios, ¿no? 50 petros nuevos que no estaban catalogados, pero que sí estaban puestos en el mapa, con lo cual nos permitía un juego a mayores, ¿no? Pero en busca de saber qué petros eran los más importantes, no pretendíamos verlos todos, evidentemente. Campo Lameiro es un mundo de cientos de petros, ¿eh? Entonces encontramos los trabajos de Antonio Álvarez Núñez, un exmilitar que trabajó de ATS en Campo Lameiro, tiene una calle y creo que un centro de salud, algo así, no sé si se llama centro de salud, no, vale, pero la calle va al centro de salud. Y en sus trabajos encontramos allí un paraíso. Era alucinante ver fotos con los petros bien marcados y de unas descripciones exuberantes de lo que era cada petro. Ahí aprendimos a A ver lo que era Boca das Canles 3, un petro enorme, maravilloso, lo que era Coto da Braña, joder, petros alucinantes que están ahí perdidos en Fuentans, pero que como vamos solo a cedros y a ferraduras, no se ven, no se sabe. Bueno, entonces empezamos con, y encontramos también una referencia a la tesis de Antonio Álvarez Núñez del 82. Seoane nos daba una visión de 2011. Vamos hacia atrás en el tiempo, hay que cambiar el chip. Entonces, Antonio Álvarez Núñez nos da una visión de los años 80, del año 82 en que él hace la tesis, del 79, que él ya hizo un trabajo sobre Campo Lameiro con Velasco, su autor. Entonces, en esa tesis, él se conocía en aquel momento 50 petroglifos en la zona de Campo Lameiro y Fentans, 50. Y en esa tesis él describe 250. Es decir, hace un trabajo de campo insuperable, aumentando 200 petros lo que se conocía en aquel momento. ¿Vale? Y entonces aquello era una mina, porque en el 97, sí, antes de él, viniendo desde el presente, yendo hacia el pasado, Estevez empezó a catalogar de una manera moderna, digamos, los petroglifos que llevaban 90 años sin catalogar, los de Buigas y tal. Y entonces empezó uno, Morcegos 1, 2, Morcegos 2. Es decir, empezamos a catalogar los petroglifos que llevaban 80 años descritos, ¿vale? De forma moderna. Entonces, en esos grupos, Estevez de alguna manera conoció la obra de Núñez, incluso la tesis, pero no buscó, no tendría tiempo, porque fue un trabajo enorme, ¿no? Aquel en el 97, y no buscó todo lo que Núñez decía en la tesis. Entonces, bueno, pues mirando e intentando ver, porque lo nuestro, como grupo de amigos que nos gusta el monte y ver petroglifos descritos, no íbamos a nada más. Empezamos a ver un poco lo que Núñez nos decía a mayores de lo catalogado, etc., ¿no? Y entonces encontramos que el zoomorfo, ese que os pone ahora, zoomorfo de la bifurcación. ¿Veis? Qué maravilla perdida. Ese lo veremos hoy. Tira para adelante, sí, un poquito. Vete pasando. Puedes. A ver si. No, dale a la imagen, ¿no? Sí, pero. Bueno. Sí, ya le di, pero no me cambió. Aquí. Ah, vale. Gracias. O sea, estos son petros no catalogados, descritos por él en el 82, en la tesis, pero tampoco encontrados desde entonces, ni buscados probablemente, ¿no? Entonces, el zoomorfo de la bifurcación habla de una laxe en la bifurcación, llamamos bifurcación, luego lo veremos, a un cruce, a una bifurcación de caminos en Fentans, que él llama pastizal, y luego veremos que Ruza llama paizal. Pastizal era una zona de pasto, ¿no? Entonces, él habla también de unas laxes con cruces, no le da mucha importancia, pero habla de eso. Nos permitió encontrar la pedra da fonte do Coto da Braña, también no reconocidas, con, si os fijáis, lo que pensamos que son antropomorfos, ¿no? Estos más antiguos, estos más clásicos, ¿no? Estos antropomorfos. Y en la siguiente, lo que pensamos que pueden ser más antiguos en forma de ancla, anduriña. Bueno, bien, oye, estos son datos para que los profesionales a partir de ahora ya no tengan que perder el tiempo buscando estas piedras, sino que se dediquen a lo que realmente deben dedicarse, o creo yo que es bueno que se dediquen, que es a estudiarla. Habla de Coto da Braña 2, piedra a 20 metros de Coto da Braña 1, que esa la había conocido Buigas. Habla de Coto dos Porros, él decía, a 100 metros de Morcegos hay un coto. No se encontró. Había una referencia en el catálogo de patrimonio que decía, Núñez dice que hay un coto dos Porros, pero no encontramos. Coto dos Porros, con ese ciervo ese, espectacular, muy grabado. El siguiente, sí, ese otro, todo eso es un grupito de rocas, ese otro, esa otra. Luego, Curiosamente, encontramos esta laxe de 10 metros, por lo menos, donde malamente lo veréis, pero aquí hay unos círculos antiguos, clásicos, pero también hay unos antropomorfos de otro estilo, ¿no? Con instrumentos. O antropomorfos, aquí hay unos zoomorfos antiguos también, es decir, muy diaclasada, muy. Esa piedra está en Carballiño. Esa piedra, curiosamente, él la había descrito en Galicia 5, en un trabajo con Velasco Souto, que fue lo primero que ellos, primer trabajo de prospección intensa de Campo Lameiro, está en Carballiño, pero no la metió en la tesis. No sabemos por qué, si porque no le dio importancia o porque se traspapeló. Esta es otra en Ramayal, en la zona de Paredes, bajando al Rego do Calvo, que es Veigas Novas, que nos costó mucho encontrar. Esa otra es cerca de Veigas Novas, que es Zudros. Esta es una que Horta Cabreira, ya catalogada ahora, él llama Pedra dos Pintos, que es subiendo al Monte dos Cregos, desde Armonda, creo que es. Y un grupo que está debajo de Panceiros, a Cachada, donde describe también tres o cuatro piedras, Cachada 2, Cachada 3, Cachada 4. También encontramos Liñariños, una roca que él habla, no, subiendo por la carretera de Fragas a Penalba. Como veis, círculos con diámetros, pero un zoomorfo aquí, ¿no? Curioso. Esa es el zoomorfo, digo famoso porque para nosotros era famoso, de la Pedra da Escaleira, que es un grupo de grabados que está catalogado, pero el zoomorfo no estaba concretado, ¿no? ¿Dónde estaba? Y esta es una que en el área arqueológica Chan da Lagoa está al lado de la gran piedra, la primera piedra de laberintos, pseudolaberintos y tal, y hay una piedra, una laxe previa, que él nos dice que tiene esto. Figuras, ¿no? Quiero decir, en los mismos sitios catalogados, él añade más piedras que estaban sin ver o que nosotros no conocíamos, ¿no? Eso es un laberinto de Abelleira, que está en una cortada de la electricidad, que supongo que se conocería, pero está, no sé si ahora estará catalogado, pero estaba sin catalogar. Este es un zoomorfo, el de Núñez de Trasregorio, aquí enfrente de Chan da Lagoa, que también no se sabía nada de él. Esta es una piedra en Penafurada, donde hay una Penafurada 4, donde hay varias piedras catalogadas, pero esta la describe la mayores en un batolito que tiene una caída. Este es un puñal de Penafurada que queda fuera de los conjuntos de Penafurada que están en medio de las rocas, que están allí descritos, y esa es una figura circular también en Penafurada. Quiero decir, estos dos petros o se buscan, o alguien los busca, o quedan en el olvido, porque son petros que están fuera de las grandes aglomeraciones, digamos, de los grupos normales, ¿no? Entonces, esto nos lo aportó. ¿Y qué pasa? Que de repente pensábamos que ya teníamos Fentáns controlado, joder, sí, Campo Lameiro. Pero en 2020 a unos muchachos del colectivo Arrula se les ocurre sacar un libro sobre Ruza, ¿no? Lorenzo Ruza, hijo de Sobrino Boiga, y en ese libro aparece, no sé si hay el listado que veis antes a mano, había un listado a mano, ¿no? Que decíamos que si era el hijo. Ese listado aparece en la página 84 del libro y es un listado hecho por... Bueno, cuando lo metimos. Es un listado hecho por Ruza, por Lorenzo Ruza, el hijo de Buigas, a mano, de Fentáns. No, de Fentáns. En ese listado de Fentáns hay 16 topónimos de petroglifos. Ocho los conocíamos, Laxe dos Cebros, las típicas pedras ferraduras, pero ocho no los conocíamos, no sabíamos a qué se referían. Entonces empezamos a tirar del hilo y vamos a Coto. Eso, aquí, Casa da Bella. Casa da Bella. Ahí. Entonces habla de uno que es Casa da Bella y pone Casa da Bella, círculos con diámetros o con cruces. Solo hay en Fentáns que sepamos. Esta con círculos con diámetros y con cruces. En la bifurcación, en el Paizal, en esa bifurcación de caminos que hablaba. Otra que pone Laxe do Vento, alfabetiformes. No sabemos de ningún alfabetiforme como no sea esta que está al lado de la otra en el Paizal. Pero si os fijáis, nos hemos dado cuenta después de años, aquí hay una cova y aquí hay un círculo. Puede que incluso aquí otra. Es decir, es un petro. Lo que pasa que, bueno, luego le escribieron estas a posteriori esas líneas, ¿no? Suponemos que esa es a Laxe do Vento. Hablaba también Ruza, a raíz de esa nota manuscrita de él sobre los petros de Fentáns, de unos ciervos, unos zoomorfos que había entre Laxe da Portela, un petro que queda al norte, y Outeiro da Besta, un petro que queda al sur. Y en medio había unos zoomorfos que estaban destruidos por cantera. Miramos allí, por si acaso, y apareció esto. ¿Veis? Realmente roto por cantera, pero había un zoomorfo, había más. Esta es Portela da Balboa, otro topónimo que él dice en su listado de Fentáns, y apareció eso, Portela da Balboa, en una zona, hoy la veremos desde lejos. Y apareció esto, Camino de Fentáns, que está en el mismo camino que iba de Fentáns hacia la Chanda Balboa, que es la zona de Fentáns, y iba hacia Caneda, hacia Morilla, al norte, ¿no? Luego apareció también, había un topónimo que ponía Coto da Casa da Bella. No, no la Casa da Bella, que era el otro de los círculos con cruces, sino Coto da Casa da Bella. Coto da Casa da Bella en Pozo Espín Carbón. Es decir, había un topónimo que ponía Pozo Espiño Carbón. Sabíamos que esa zona de Fentáns, Pozo Espiño Carbón, era la zona donde antes estaba Coto da Braña. Es decir, una zona que luego veremos en el mapa, ¿no? Entonces, más o menos teníamos situada la zona, pero el petro no, o lo que fuera. Entonces, encontramos de casualidad, y luego nos enteramos que ya llevaban 2 o 3 años catalogados, los petros esos, el anterior. Estos petros donde hay un par de cérvidos o zoomorfos, unas covas con un posible antropomorfo, ¿vale? Y está la laxe extensa con este tipo de circulación, círculos de ancha base, bajo relieve, bueno, bien. Y entonces, en el libro de la Rula, ese que hablábamos sobre Lorenzo Ruza, en la página 84, creo, encontramos este dibujo, que también nos lo puso Leclerc antes. Este dibujo. ¿Veis dos zoomorfos? Fijaros un poco. Y claro, vimos esto en el dibujo de Ruza y dije: evidentemente, estos círculos son estos, no hay duda. Evidentemente, ¿no? Lo veis, ¿no? Es evidente. O me parece a mí solo. Igual lo tenéis que ver desde cerca. Luego veis este zoomorfo aquí, este zoomorfo con el cuello alargado aquí, este zoomorfo puesto aquí. Es decir, ¿qué pasa? Esto es un estudio. Esto en la realidad está de otra manera puesto, pero son las figuras, ¿eh? Luego, él no llama Coto da Casa da Bella a este conjunto de petros, sino que lo llama Pozo Espiño Carbón, es decir, dónde está, el sitio donde está. Y entonces, un día a Paulo se le enciende la bombilla y dice: hostia, este zoomorfo puede ser este puede ser este. Esto, de forma más esquemática, puede ser esto, si os fijáis, ¿no? Este de arriba puede ser este de cuello alargado puede ser este puede ser este. Este dibujo del padre de Sobrino Buigas, que llama en el corpus Coto da Laxe da Bella, es Pozo Espiño Carbón de Ruza, es decir, dimos con los petros reales de donde Sobrino Buigas había hecho esta composición, había metido en el corpus, la había llamado Coto da Casa da Bella, y todo el mundo desde entonces, desde que fallecieron, desaparecieron los Buigas, que no dejaron escuela, y toda su memoria profesional de investigación se perdió, dieron por desaparecido. Un petro desaparecido. No, estaba ahí. Eso nos sirvió para ver otro de los petros, otro de los dibujos de Sobrino Buigas en el Corpus, Outeiro de Amó, se llama este petroglifo, petroglifo también perdido, según Outeiro de Amó. Entonces, había estas figuras, cuatro, que eran muy características, muy raras, que no habíamos visto en ningún otro petro, en ningún otro sitio. Y solo había uno cerca de donde vamos a ir ahora, del camino de Fentans, donde se podrían parecer. Entonces, si veis estas cuatro figuras, se parecen. Este cérvido se pone aquí, o zoomorfo, aquí hay una espiral, esta, es decir, esta parte del dibujo es este petro que existe. Pero resulta que esta parte, con esta combinación circular, estas pegadas, ¿no?, pezuñas, esta serpe, esta parte del dibujo de Buigas es otro petro que está allí cerca, a 50 metros. Hostia, ¿y esto? Buscamos por arriba, por abajo, pensábamos que estaban como los otros cerca, ¿no?, unos de otros. Pero en uno, por eso la importancia de la documentación, que se sepa, en uno de los cristales de Buigas, de uno de sus dibujos, un negativo, pone Outeiros de Fentáns, Outeiros de Fentáns. No es un outeiro, no está todo cerca en un outeiro, sino que puede estar en varios outeiros de Fentáns. Pasamos todos los 3Ds que teníamos y apareció esto, que es a Pedra da Galla, que está cerca del Laxe dos Cebros, a 200 metros. Él había cogido distintos diseños de distintos petros para hacer una composición, porque de aquella, ¿qué era lo importante? Entiendo yo. Lo importante era que la gente supiera que existía este nuevo objeto arqueológico digno de estudio que no existía hasta ese momento. Y él daba publicidad, poniendo lo que le llamaba más la atención, que pudiera llamar la atención a la gente, ¿entendéis? De aquella no existían los calcos como ahora, ¿no?, perfectos y tal. Existía una idea, ¿no?, de lo que podía ser general, de lo que podía ser una zona de petro, ¿no? Entonces, habíamos dado con, ya topamos con el corpus, peligro. Habíamos llegado poco a poco para atrás, sin pensarlo, a estas historias del corpus. ¿Qué más? No nos queda nada, Laxe da Murada. Bueno, encontramos otra laxe que él pone en el listado aquel a mano, Laxe da Murada, Outeiro da Amó, etc. Vale. Y entonces, al hablar de Lorenzo Ruza, el hijo de Buigas, en los años, se murió Lorenzo Ruza en el 59, el padre en el 46. En los años 50 consta, aquí hubo en Galicia, yo creo que fue en Vigo, el Congreso Nacional de Arqueología en el 53. Nacional de Arqueología en el 53. En ese Congreso Nacional, Filgueira Valverde, que era el director del museo, al parecer, bueno, Filgueira Valverde presentó un catálogo de todos los petros que se conocían en ese momento, ¿no?, que eran fundamentalmente los del corpus, más las aportaciones que iba haciendo determinados informantes. En el 53 dicen que Filgueira Valverde, que era el director del museo, al presentar ese trabajo le pisó la tesis al secretario del museo, que era García Lén, un gran señor y un importante dinamizador de toda la vida arqueológica, que iba a utilizarlo como tesis. No lo sé. Vale. En definitiva, los informantes, ¿quiénes eran? Los dos más importantes que en las actas arqueológicas en esos años salen. Lorenzo Ruza, fundamental, era importante como arqueólogo, etc. Y Carlos Parache, un maestro nacional de Marín, encontró la mayoría de los petros de Marín, o los más importantes, que estaba en Moraña, en Laxe, daba clases, y allí encontró también la gran parte de los petros de Monte Ardegán, famoso monte arqueológico, ¿eh? Carlos Paracha. Entonces, en esas actas aparecen también de Carlos Paracha una serie de noticias, y entonces, tirando de ellas, nos apareció este, que es Porta das Curtiñas, en Porta das Curtiñas, en Rozas, tal, no sé qué, aparece un cérvido y otra piedra, aparece el cérvido. Esto ya estaba en el catálogo de Alén Peña, pero no se habían enterado que en el 59 ya lo había dicho Parache. Y aparece también a Pedrosa, de que Carlos Paracha había dicho en el museo que había encima de la iglesia de Couso, aparece la piedra de a Pedrosa. También dicen las actas arqueológicas una cosa curiosa, y es que Carlos Paracha fue el que encontró los petros de Matabois. Hay una foto que visteis ahí de Ruza con un metro y una espada midiendo ahí una roca, ¿eh? Eso es Matabois, ¿vale? Eso viene, ya veremos luego, bueno, bien. Y otra de las cosas que aparece en el libro de la Rula es ese esquema dibujo de Ruza, Lorenzo Ruza, de una piedra que existe, un gran batolito lleno de covas, en la parte norte de Couso, que él llama Outeiro do Testo, en el camino de Longás a Rozas. Este topónimo ya no existe, nadie sabe, no encontramos, nosotros, pobres aficionados, igual los profesionales encuentran, tienen sus mecanismos, ¿no?, importantes de encontrarlo. Outeiro do Testo, eso ya está catalogado, eso ya queda ahí, ya no se pierde, aparte de que esté en el libro de la. Entonces, en 2024, releyendo el prólogo que Buigas, el gran sobrino Buigas, hace a su Corpus Petroliforum, ¿no?, que saca en el 35, pone allí que vamos a meter en este libro un listado con todos los petroglifos de la provincia de Pontevedra que conocemos o que hemos estudiado, que conocemos y hemos estudiado. Y pone el editor debajo: "Este listado nunca se metió en el libro". Coño, ¿qué pasa aquí? Le preguntamos a su nieto, nieto de sobrino Buigas, sobrino del hijo Lorenzo Ruza: "Ángel, ¿tú sabes algo de este?". Sí, hay un listado de petro". ¿Y eso? Gracias a él y a Pablo de la Rula, que hoy no está aquí, nos dieron información de ese listado, un poco de esta zona. Y entonces empezamos a encontrar cosas. Ah, ese listado tiene 140 topónimos de petros. De esos 140, 70, 70 y algo, están en el corpus. Luego hay memoria de ellos, no hay problema. En general, hay algunos del corpus que ya no había memoria, ¿vale? Luego, de 140 a 70, hay 70 por lo menos de los que no se guarda memoria. Ni la gente sabe dónde estamos, ni sabe de los topónimos. 70 petros de 140 no se sabe si Buigas los vio, no se sabe si los estudió, no se sabe si los vio y los estudió, hizo documentación de dibujos, que era lo lógico en Buigas, o fotográfico, y si lo hizo, no se sabe si se perdió o no se sabe si está por ahí escondido en alguno de los últimos rincones del Museo de Pontevedra. Es decir, hay 70 petros del listado de Buigas que están por investigar adecuadamente, pienso yo. Vale. Entonces, siguiendo, nos dimos cuenta también que el listado aquel de Ruza, de Lorenzo Ruza, era una copia prácticamente literal del listado del padre, de Buigas. Ruza siguió los petros que había visto el padre, ¿no? Y pudimos, de los topónimos que Ruza da, que no se conocen, los que perviven en el catastro nos permitieron en la zona de Cequeril, Campo Lameiro, por el momento, y Cotobade, de 35 que hay, nos permitieron aproximar, encontrar nueve grupos nuevos que suponemos que estamos descritos por Buigas, porque coincide el catastro y coincide el topónimo de Buigas. Encontramos petros en esa zona, serán los de Buigas, no van a ser otros. Y otros topónimos que creemos que son petros conocidos actualmente, con los nombres de aquella época. Entonces así encontramos Pedra do Regato. Perdón. Esto es en Paredes, la sede de Souto de Arriba, ahí veis Cérvidos. Esto es As Leiriñas, otro topónimo de Buigas. Esto es también en Paredes, cerca aquí del museo, por fuera. Esto es Pedra do Regato da Raposeira, que es en Cutián, subiendo de Atalaya hacia arriba. Este petro está en Cutián. Está dibujado en el corpus por Osorio Tafal y está fotografiado por Buigas en el corpus también. Pedra do Regato da Raposeira. Esto es cerca de Pedra do Regato da Raposeira, Fonte Moscosa, que es otro topónimo de los que utiliza Buigas en su libro. Y esto es otro topónimo, Outeiro das Soles, y donde también se encuentra este petróglifo. También Buigas habla de As Cheiras, un barrio de Cutián. Encontramos este petróglifo. También en Coto de San Martiño. Viene en el catastro, Buigas habla de Coto San Martiño, y nosotros encontramos Coto de San Martiño 1, San Martiño 3, hay alguno más. Y Buigas habla de Coto y Outeiro do Pandeiro, que están en la zona esa, viene en el catastro una finca o Pandeiro, y aparece esto en Outeiro do Pandeiro. Vale, entonces, solo decir, de los topónimos, por ejemplo, Buigas en su listado pone Laxes da Chanciña, en Morillas, 33 pedras. En Morillas no hay 33 piedras, salvo en Matabois y en Pantrigo. Luego él tenía, suponemos, noticia de esos petros de Matabois y Pantrigo, pero no los llegó a ver. ¿Por qué? Ni a estudiar. Porque, como veis en la foto que salía su hijo Ruza midiendo la espada aquella en aquella piedra, hay una espada. Y Buigas, en el estudio introductorio en el corpus, no habla de armas. Hasta el 35, que se encontró Conxo en Santiago, no aparecieron las armas en los petros galegos. Luego él tenía en ese listado referencia de piedras, de petros, pero no todos los había visto, ¿no? Fue su hijo luego o otros los que fueron a verlo. Y así otros topónimos que tenemos por ahí, ¿no? Por ejemplo, Outeiro da Taberna. Nadie sabe hoy día dónde está Outeiro da Taberna. Nos dice Esther, una señora, una señoriña de Panceiros, y su marido José Leal. Sí, Outeiro da Taberna, por ahí para arriba. Por ahí para arriba de Panceiros, que hai? Chan da Carballeda. Y arriba do Alongo, etc. Una serie de petros. Eso es Outeiro da Taberna y probablemente es lo que Buigas estaba utilizando, etc., ¿no? Entonces, y por último, ya deciros lo último. En el 53 hubo el Congreso ese Nacional de Arqueología, ¿no? Aquí. Antón Fraguas Fraguas, etnógrafo, no sé si os suena o no, presentó una comunicación en el Congreso de dos petroglifos que había encontrado en Carballedo, en el Castro, al final del Castro. Esos petroglifos son Monte Pedreira 1, pero en la ficha, un informante en su momento, a los arqueólogos que fueron, le dijo: "Estaba aquí, lo recuerdo muy bien, y ahora no está". Desaparecidos. No, están ahí. ¿Vale? Pedreira 2 y Pedreira 1. Según los dibujos que pone Antón Fraguas Fraguas en su memoria, están publicados, del Congreso, ¿no? Entonces, en resumen, como veis, la trascendencia absoluta de cualquier mínima documentación en el traer al presente lo que el pasado ha olvidado, ¿vale? Sea como sea, en un trozo de servilleta de papel, en un trozo de papel de estraza o en un negativo, una máquina. Segundo, el mapa arqueológico desde nuestro punto de vista, el mapa arqueológico pétreo actual de Campo Lameiro es el heredado de Antonio Álvarez Núñez, porque él definió todos los grupos que hoy definen todo Campo Lameiro y todo Fentáns, ¿eh? Ojo, sin, evidentemente, olvidar toda la historia previa de los Ruzas, Sobrino, pero la actual imagen de Campo Lameiro es de Antonio Álvarez Núñez con su grandísima prospección arqueológica de la zona. Os decía que éramos un poco de servicio público por eso, porque hemos geolocalizado petros catalogados mal localizados, porque no se utilizaban GPS hace 20 años, porque hemos dado con otros que la memoria me había olvidado, porque los hemos documentado, sacamos fotos, hacemos fotogrametría y porque los subimos a la Wikiloc para que el público, la gente, Los que quieran puedan saber dónde están, puedan saber cómo son y decidan si ir o no. Y yo creo que todo esto facilita, creemos, sinceramente, la labor de un profesional, ¿no? Y facilita, desde nuestro punto de vista, el único interés que hemos tenido hasta ahora y que seguimos teniendo es ver belleza. Utilizando conceptos del nieto de Ángel Núñez, que está aquí, que fue profesor de filosofía en Vigo, tal, no sé qué, utilizando conceptos de él, tenemos muy claro que participamos de la plenitud de la que nos proporcionan las figuras. Yo lo interpreto a mi manera, ¿eh, Ángel? La plenitud que proporciona encontrar figuras antiguas, que él lo incluye en lo que llama antropología de la satisfacción y de la alegría, que alude a Spinoza. Él es filósofo y sabrá por qué lo dice. Es verdad, plenitud de las figuras que encontramos porque nos produce una satisfacción atroz. Y también porque nos permite la experiencia de la naturaleza, que él alude a los románticos, al inicio del romanticismo con Shelley, etc. Volvemos al principio. No somos más que un grupo de amigos que nos gusta el monte, el toxo y los petroglifos ya descritos. Nada más, gracias. Solo deciros que tenemos 550 más o menos 3Ds de petroglifos de Campo Lameiro, 110 o 112 de Fentanas, y que en estos 6 últimos años hemos hecho 260 viajes a Campo Lameiro. Moitísimas gracias, Mario. Gracias a todos. Moitas gracias tamén ao colectivo A Rula, pero temos un autobús que nos está agardando. Claro, vamos Aqueles para que precisen ir ao servicio antes de coller o autobús, está justo á entrada do edificio. Bueno. E imos piso. 10 minutos de retraso, tampoco fue tanto, ¿eh? La información Yo cumplí con lo que me dijo Pablo que hiciera.